De cando en vez é necesario que nos recorden o importante que é coidarnos. Para isto e para darnos a coñecer algunhas das ferramentas ao noso alcance, nace o Feira Pontesán en Pontevedra, unha cita que hoxe inaugurou a súa terceira edición. O continuar facendo unha Pontevedra máis solidaria, máis igualitaria, unha Pontevedra diferente, unha Pontevedra que ten un modelo que vai moito máis alá do que se ve, sino tamén do que se sinte, non? Unha Pontevedra que quería e que quere mimar a todas esas persoas que de xeito voluntario durante todo o ano, a veces incluso perdendo cartos, están dispostas a botar unha man a todos aqueles que a necesitemos. 40 entidades participan como expositoras na carpa. Son asociacións sociosanitarias, institucións ou clubes deportivos que achegan ata Pontesán as súas propostas. Este ano a temática central do evento é a saúde mental. É un escaparate moi importante para eles para recoñecerlle todo o que están a facer e tamén para os clubes deportivos que o deporte é o principalmente o que máis pode axudar a saúde. E animo-vos a todos logo a ver os stands e a participar durante estes tres días en todas as actividades que se van a realizar. Ademais dos stands, haberá relatorios e actividades dende exhibicións de petanca e de fútbol a pé ata un obradoiro de cociña saudable adaptada ás enfermidades renais. Unha programación variada para converter a Pontevedra nun referente. Por lo tanto, temos unha cidade cunha calidade do aire excelente, temos unhas rúas onde a convivencia e a seguridade viaria son a norma, onde o deporte está integrado de forma natural, de xeito total no día a día, tanto o deporte profesional como o deporte amateur, e todo isto forma un conglomerado de feitos ou de fitos e elementos que definen o noso modo de vida, creo que o modelo que estamos desenvolvendo que é un modelo positivo. A carpa do Pontesán permanecerá instalada todo o domingo 22 de maio.